Bo día a todas e a todos. Señor vicepresidente, eu tamén espero que no trámite desta lei as emendas incorporen e enriquezan o texto, pero sobre todo espero que o Partido Popular acepte alguna, porque o normal é que non hai unanimidade porque o Partido Popular non acepta ninguna ou case ninguna das emendas da oposición. O sea que si de verdade queren chegar a unha lei de transparencia en consenso, xa poden empezar por abrirse a escoitar a oposición e aceptar as súas emendas. Porque o presente proxecto de lei queda moi lonxe de garantir a plena transparencia na actuación do goberno, ademais de fuxir de empregar a propia lei para fomentar a participación cidadá o interese público pola acción do goberno, vinculando esta lei cos dereitos e deberes establecidos na lei de participación cidadá. Así, o propio principio de transparencia redúcese a algo tan xeral como actividade pública, pero non hai ninguna referencia, por exemplo, a transparencia na xestión pública. Entre os principios rectores votanse en falta varios que considero elementais, como principio de reciprocidade na información coa cidadanía ou o principio de normalización lingüística. Claro, que o de normalización lingüística a vostedes se lles esquece sempre. Non recolle a obriga do goberno de informar a cidadanía sobre a planificación do goberno e os seus compromisos estratégicos para cada legislatura, co obxectivo de que a cidadanía poda pronunciarse en relación aos mesmos e avaliar o seu impacto social, económico e medioambiental previa a súa execución ou a modificación legal ou promulgación da legislación necesaria para levar adiante a mencionada planificación de goberno. Así, non aparece no proxecto de lei ninguna regulamentación en relación ao establecemento de estándares de calidade, boas prácticas e responsabilidade social corporativa que se aplican nin sobre a avaliación das mismas. Non se establecen indicadores de calidade ni ningún mecanismo de control da calidade mediante unha avaliación continua cuxo informe este a disposición da cidadanía. No seu ámbito de aplicación non se contemplan as empresas que prestan servicios para administración, sendo, sin embargo, xestoras de cartos públicos. Tampouco se contempla a súa aplicación á Igrexa, polo menos en canto a xestión dos cartos públicos que xestiona. E tamén están excluídas dentro do seu ámbito de aplicación as fundacións públicas. Ademais, en canto ás obrigas en materia de contratación pública, hai varios niveis de información que non se recollen, como, por exemplo, as prórrogas concedidas nas licitacións ou o custe das mesmas para a administración e as súas justificacións. Para garantir o dereito á información a toda a cidadanía, debería estar contemplado o dereito a enviar e recibir toda a documentación en formatos compatibles co software libre e en formato tradicional en papel. Cando trata das obrigas de información en materia de persoal, trata de desprestixiar as organizacións sindicais coa distribución nominal do creto horario e os custes que orixina. Non me opoño a que se publique o número de liberados e liberadas institucionais, a súa distribución sindical e os custes laborais totais. Pero pareceme indecente facer distribucións nominais, pois estas están en función da categoría profesional de cada liberado ou liberada sindical, non habendo diferencias coas retribucións do resto dos traballadores e traballadoras públicos da mesma categoría. En todo caso, na información debería tamén constar o dereito legal á representación sindical, a importancia da súa labor e a legalidade da asistencia dos liberados e liberadas sindicais. E a pesar da exhaustiva información que se quere dar en relación á representación legal dos traballadores e traballadoras, o proxecto de lei non garante a transparencia en todo relativo á contratación do persoal por parte da Administración, como, por exemplo, comisións de servicio, persoal subcontratado, convenios de aplicación ao personal das empresas con participación pública ou que traballen para a Administración Pública Galega. Tamén botas en falta a información sobre tasas de eventualidade na Administración Galega, movemento das listas de contratación, duración dos contratos temporais, contratación a tempo parcial e moitas outras cuestións. En canto ás obrigas específicas de información á cidadanía, botas en falta a información relativa ao establecemento de concertos con empresas privadas para atención de servicios públicos esenciais como sanidade, educación, servicios sociais ou transporte, así como as adxudicacións de obras públicas, as colaboracións público-privadas e a privatización dos servizos públicos.
A obriga de información sobre concesión de servicios públicos e convenios esquece toda información relativa ao cumplimento de estándares de calidad dos servizos e o emprego nas empresas concesionarias. Asimismo, o proxecto de lei non recolle ninguna obriga en relación á publicación de listas de espera sanitarias, estruturais e non estruturais, listas de espera sanitarias, por exemplo, no centro concertado Povisa, o alumnado que non poda acceder a plazas públicas no ensino, o alumnado que non poda acceder aos servicios de apoio para alumnos con necesidades especiais, a lista de espera nos servicios sociais, a lista de espera en Risga, en centros de día, en centros de menores, en residencias de maiores. É dicir, falta información. E a información económica e orzamentaria redúcese a información mínima sobre as decisións xa tomadas, sobre as que a cidadanía non pode influir, xa que non se lle otorga instrumentos para facelo. Polo tanto, de nada vale a transparencia se esa transparencia non vai ademais asociada á posibilidade de que a cidadanía avalíe, controle e poda corrixir ou propoñer alternativas á actuación do goberno. O compromiso en canto a información no relativo a ordenación do territorio e medio ambiente non podería ser menor, non recollendo ni siquiera o concepto de medio ambiente, facendo só referencia á información ambiental relativa á calidade da auga e emisións de gases invernadoiros. Queda a dúbida se estás a referir, cando fala de augas, as augas superficiais, as augas do subsolo, as augas continentais, as augas mariñas ou a todas as augas. Sería fundamental que se fixera público o estado medioambiental de rías e ríos galegos, cousa que tampouco aparece no proxecto de lei, así como o seu grado de contaminación, o contaminante principal, os plans de loita contra a contaminación detectada, o investimento que se vai realizar en cada un, de as responsabilidades que recaen en función de cada acto de vulneración ou de deterioro do medio ambiente e o reparto das cargas que vai conllevar a súa recuperación. Contempla a posibilidade de que a reutilización dos documentos publicados no portal de transparencia teñan fins comerciais, algo que cuestiona hasta o Consello de Contas. Non pode constar nunha lei que a información pública, gratuita, pagada por todos os galegos e as galegas, poda ser empregada con fins de interese económico e comercial. En canto aos dereitos da cidadanía de acceso á información pública, non se recolle o dereito de reformulación de peticións. Os prazos para contestar a Administración son excesivos. Non contempla ningún organismo garante do cumplimento desta lei, otorgándolle dita responsabilidade o valedor ou valedora do pobo, a quen, sin embargo, non se lle otorgan instrumentos para poder cumplir esta labor. Non se establece a consideración como persoas con interese en a información solicitada nin a importancia de motivar a petición. Ademais, deberían facerse públicas todas as solicitudes de información por parte da cidadanía que foron rexeitadas e a súa motivación, porque o proxecto de lei xa se encarga de limitar ata o extremo a información a que se ten dereito e a que non a cidadanía, como, por exemplo, ao rexistro de bens patrimoniais de altos cargos que tendrá carácter reservado. Polo tanto, dos altos cargos se dará a coñecer unha parte e outra parte terá carácter reservado. Estamos en campaña electoral. O Partido Popular se halle chega a corrupción hasta as orellas e busca oxíxeno con leis propaganda valeiras de contido, pero con grandes titulares. Tanto é así que entre as infraccións non se contemplan as relativas á negación injustificada da información á cidadanía, algo que sería importante, porque senón a cidadanía non está protexida cando se lle denegue a información. Polo tanto, debe de estar xustificada esa negación a entregar a información á cidadanía. Ademais, o proxecto de lei é moi impreciso en moitos dos seus artigos, repetindo verbos como poderase,
ou sancións que van entre un mínimo e un máximo sin especificar en base a que criterios se aplican esos mínimos e esos máximos, o cal crea unha auténtica inseguridade xurídica. O actual goberno lexisla para o seguinte: sea que exclúe da aplicación desta lei os contratos formalizados, convenios asinados ou subvencións concedidas antes da entrada de vigor desta lei. O cal de entender que algo terán que ocultar. O normal sería que todos os contratos en vigor, todas as concesións en vigor e toda a xestión en vigor do actual goberno se incorporara automáticamente e en primeiro lugar a esa páxina de transparencia para que os cidadáns podan avaliar o traballo do actual goberno, moito máis cando queda tan pouquiño para unhas eleccións o Parlamento galego, que seguramente esa información, si realmente é transparente e veraz, lles daría moitos votos. Escapa o proxecto de lei de establecer tamén os mecanismos necesarios para que a denegación da información requerida pola ciudadanía sea unha excepción, que debe estar sempre debidamente justificada. Simplemente recolle que se pode contestar ou se pode denegar a resposta. Pero a denegación da resposta á cidadanía tiña que ser algo moi excepcional. E así debía de constar na lei. E que esa negativa ten que estar moi xustificada para que a persoa a quen se lle denega poda reclamar e exixir a súa contestación en base a esa xustificación. Se unimos esta falta de compromiso ao establecemento de cosilencio administrativo entendido como denegación da información, está claro que este proxecto de lei non vai dar resposta á reclamación social de transparencia na actuación pública e, polo tanto, volveremos a estar ante un proxecto de lei de clara intencionalidade electoral. O silencio administrativo debería sempre constar cando é unha petición de información da cidadanía como un silencio, non como un sentido negativo, sino que debería obrigar o goberno a dar prioridade de contestación a esas solicitudes de información. Pero ni siquiera en campaña electoral o Partido Popular é quen de presentar un proxecto de lei no que non se empregue a linguaxe sexista. Isto é xa un escándalo. Que todos os proxectos de lei que se presentan neste Parlamento leven a emenda de corrección de xénero, de verdade que é denigrante. Donde teñen vostedes a cabeza? Con todo o que está pasando. E de entrada quero mandar un saúdo solidario á familia das mulleres asesinadas neste a fin de semana no Estado, e a muller asesinada en Vigo, e a miña repulsa polo tratamento que se está dando na prensa estas noticias con relación a muller de Vigo que foi tirada desde un balcón. A noticia na prensa foi que caiu. As mulleres non caímos destes balcóns. E eu creo que vostede, que é responsable desta área, debería de ter, dende logo, unha seriedade máxima exixindo os medios de comunicación que traten estas cuestións como se debe. E debería tamén nesta lei de transparencia incluirse información sobre a violencia de xénero, as actuacións do goberno, os investimentos do goberno e todo o que se refire á loita contra a lacra neste goberno. Pero está claro que o Partido Popular é sexista. O Partido Popular é machista. E o Partido Popular non defende as mulleres, porque senón se terían pedido e exixido a dimisión do señor Baltar e a súa expulsión do Partido Popular. Por lo tanto, lamento o machismo do Partido Popular, lamento que esta lei non teña nacido con máis ambición e con máis ganas de darlle e otorgarlle á cidadanía o dereito á información pública e á transparencia en toda a xestión do goberno. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacional.